E hoxe estreamos esta sección de entrevistas co alcalde de Mazaricos, Juan Blanco. Moi boas. Hola, que tal? Como estamos? Antes de nada, pois agradecer todas as facilidades para manter esta conversa. Moi ben, gracias a vos por vir. Comezo por unha curiosidade, alcalde. A política, así, pois, se faz un resumen, dá máis insabores ou ten máis momentos positivos, en xeral? Bueno, dá moitos insabores, ten momentos positivos, sobre todo cando solucionamos problemas, non? É sempre fago a comparativa de cando unha persoa entra por esa porta é porque non foi capaz de solucionar o problema nos demais departamentos, xa non ven aquí a falar comigo. E eu creo que despois a larga, sobre todo no proxecto, cando son a largo plazo, vas vendo os resultados, vas vendo como vai funcionando, como se vai establecendo, entonces nese momento sí que hai unha parte moi positiva, pero sí que é certo que durante o período completo hai unha parte de sinsabores, sobre todo a nivel persoal, non? Ese sacrificio que implica a nivel familiar, de que moitas horas, moita dedicación, moitas preocupacións, que a mellor nunha vida normal pois non as tes. Está sendo esta legislatura normal, boa, moi boa? Como definirías? Bueno, está sendo unha legislatura quizás onde xa máis asentada que do que foi a primeira. Na primeira legislatura, pois, toca unha fase tamén de aprendizaxe, unha fase tamén de adaptarse, coñecer como funciona ben a administración e pouco a pouco pois ir asentando as bases do proxecto de futuro. Pasamos un período bastante complicado, que é o período COVID, que trastocou a todo o mundo, trastocou a parte de turismo, trastocou a nosa parte dos maiores, incluso no funcionamento da propia administración, pero levámosla a cabo, os proxectos siguen se mantendo, e entendemos que é unha fase ahora estable, na cal cumplimos os objetivos, ao mellor houvese nos gustado que houvese de outra maneira e que houvésemos podido pois, ser máis áxiles a hora de conseguir os resultados, pero está sendo unha legislatura de asentamento e ben levada. Por tanto, que esta legislatura comparada coa anterior ten as súas diferencias, non se pode ver... Sí, ten as súas diferencias, repito, na primeira legislatura foi a primeira legislatura do cambio, onde plantexamos o proxecto, onde iniciamos ese proxecto, agora estánse vendo os resultados que faremos despois dese proxecto inicial e estamos nunha fase de asentamento, onde, bueno, temos un concello organizado, onde temos un proxecto para turismo, para gandeiría, para maiores, que no seu principio eran proxectos e que agora están buscando un asentamento e están funcionando. É consciente o alcalde de Mazaricos que en foros, en reunións e entrevistas públicas moitos persoas, incluso concellos, entidades, queren copiar o modelo seu de negociación e tamén de reivindicación coas empresas eólicas, porque vostedes tiveron dúas caras, non? Sí, bueno, eu entendo que o noso modelo foi un modelo moi sonado, a nosa forma de falar cas empresas e mesmo de negociar e defender os intereses dos veciños foron do mesmo lote. Sí que é certo que asentamos unhas bases que antes non había na administración a hora de dirixirnos ás empresas e parto sempre da mesma posición, que é da posición dos que vivimos aquí, non? O primeiro que ten que ser pensar un que quere para a súa casa. Entón, na súa casa queremos unha que nos respete, dúas que se algo ten que facerse porque sí, ten que ser tamén cun prezo xusto e que temos que buscar dentro das incomodidades que pode haber unha negociación previa sin abusar de min e, no peor dos casos, se non hai un acordo, pois os temos que defender e facer fronte. Neste caso, pois, pasou ás dúas partes, non? Nós defendemos os intereses dos veciños. Estáse vendo ahora nestes últimos parques eólicos que se tombaron varias máquinas, incluso entendemos que imos a tombar o propio parque eólico, e houve outras negociacións que se fixeron durante un período largo de tempo que deron un resultado, unha negociación pois, de millora de 3 millóns de euros na economía dos veciños durante os próximos anos, non? Eu creo que esa base de asentar que nin dicimos que non ao proxecto eólico, nin dicimos que sí, o que dicimos é que nós temos que defender os intereses dos veciños e que o demostramos en todas as posicións. Outro dos proxectos que tamén tivo bastante sona e que pode ter moita repercusión é o da residencia de maiores. Como están as cousas, alcalde? Pois ben, veunos a desafectación outro día, estamos rematando os pregos, entendemos que a principios de ano debería estar adxudicada. Sí que é un proxecto
que tuvo varias exposicións, explicamos no seu momento un pouco a idea, non? Que buscábamos un servicio para os nosos maiores, buscábamos un servicio que beneficiase a todo o mundo, desde os máis novos aos nosos maiores, de forma que poderamos crear emprego para a xente de aquí e que podésemos dar un servicio de calidade ao mesmo tempo que os primeiros beneficiados fosen os veciños. O modelo que eliximos foi o aproveitamento da infraestructura, que é o colexio de Piño de Val. Houve que solicitar unha desafectación que demorouse case nun ano en dársenos, 2 anos agora, e a seguinte fase de adjudicación. Desa adjudicación vai ir unha parte que é a xestión da empresa, na que intentamos que prime a contratación de persoal do Concello, que é o que permite este modelo en concreto, pois que é un modelo similar ao que se instaurou en Silleda, e con un desconto para os residentes en Mazaricos, de forma que sagamos beneficiados de forma directa desa residencia. Temos que ir pensando un modelo que queremos para os nosos maiores nos próximos anos. Estamos agora ca apertura da terceira Casa do Maior, o sea que temos 3 casas dos maiores, creo que somos dos poucos concellos da Costa da Morte, incluso de Barbanza, que teñamos 3 casas dos maiores que veñen funcionando a un modelo moi similar ao centro de día, o sea que son 15 plazas de forma gratuita, que non teñen os centros de días, que hai que pagalos, e ademais teñen un costo de en torno a 600 euros por mes, e acompañado dese modelo de xestión de residencia que permite creación de emprego e permite servicio para a xente do Concello. Ao mesmo tempo que se fixo un aumento de inversión no SAF, invertimos case, triplicamos a inversión da axuda a domicilio para os nosos maiores e que seguimos tendo iniciativas de actividades nas parroquias e nas parroquias, actividades directas, incluso axudamos de forma directa aos nosos maiores con gasto con diñeiro propio do Concello e que fixo unha política global social que repercutiu de forma directa neles. Está Mazaricos a altura da Costa da Morte, a altura da provincia a nivel turístico? Non estamos a altura, estamos escalando e pidiéndonos por encima, non? Dicir que somos un concello que fomos crecendo, que non temos mar, que estamos dentro da Costa da Morte, que nos últimos anos multiplicamos por 4 as plazas de alosamento, que hai proxectos con novos campamentos de turismo. Cando falamos de campamentos de turismo, falamos de campamentos de calidade, con bungalous, con un modelo de diseño turístico de calidade, con moita inversión económica, que siguen aumentando os proxectos, que temos proxectos como son a Senda dos Allas, que é un gran proxecto, que o camiño non pasamos de largo no camiño, senón que a xente queda aquí, que se abriron apartamentos turísticos na Picota. De feito, a día 12, se queremos alugar un piso, non hai pisos para alugar na Picota, xa di moito de cal é o funcionamento do turismo no noso concello. Antes éramos un concello por onde se pasaba de largo o camiño de Santiago, non tiñamos prácticamente turismo. A día 2 xa sermos un referente na promoción turística en comparativa incluso con outros concellos que teñen costa. Entendo que a estrategia inicial de promoción, onde nos arrimamos a Costa da Morte, onde dixemos non ten sentido que fagamos unha promoción única do noso concello, senón que temos que ser parte da Costa da Morte, ainda que non teñamos costa, surtiu efectos, e a partir de aí empezamos a diseñar un modelo de turismo que queríamos, un turismo de calidade, un turismo de xente que ven a pasar varios días e non pasa un día solo polo noso concello, e que fomos capaces de asentar un modelo que pasa o mesmo que o modelo eólico, que se están copiando en outros sitios. Outro día foi a unha charla a Cedeira, ao Concello de Cedeira, de emprendemento, e falábase do que envexan a nosa forma de xestionar o turismo, desa capacidade de creación de marca, desa capacidade de dinamización e de emprendemento por parte dos veciños do noso concello, e que foi un modelo a seguir para a hora de seleccionarnos, que fomos a explicar como se podía chegar a entender que o emprendemento estaba en todas as partes dun concello e que hai moitas posibilidades a que onde se pode chegar con a promoción do turismo. Fai unha confesión, Juan, cando ti propoñías a chegar a Mazaricos, Costa da Morte, nunca te dixeron a onde vas? Ou estás tolo? Sí, sempre
entendíase que nós éramos un concello de interior, un concello que non tiña posibilidades de promoción do turismo, entendíase que enténdese ainda moitas veces a día doce que os concellos que teñen prioridade ao turismo pois son os concellos de costa, por a praia, e ademais demostramos que así non era certo. Nós somos a porta de entrada, todo o mundo ten que pasar por aquí para ir á Costa da Morte, e temos un produto que é igual ou incluso mellor co da costa, que é que nós estamos nun punto céntrico e a calquera punto da costa estamos moi próximos só a 20 minutos. Queremos ir a Garnota, 20 minutos, queremos ir a Ócero, 20 minutos, a C, 20 minutos, e así podemos seguir sumando. E temos, ademais, o produto de interior, non? Temos unha boa gastronomía, temos un bo pan, unha boa carne, temos unha contorna con fervenzas, temos encoros, temos un aloxamento de calidade, e que xa marcamos un estándar de promoción turística a hora de presentarnos en Tour, en Fitur, e incluso cas turoperadoras, de que somos capaces de desarrollar novos proxectos, como é a Senda dos Sallas, con un novo, e establecernos como un novo destino da Costa da Morte. Irá adiante a Senda dos Sallas? Avanzará, crees? Sí, de feito, nos chegou unha solicitud de Diputación de que volvamos a presentar o proxecto cos prezos asustados, a subida de prezos que houve agora. Presentaremos a solicitud de mañán incluso, e a idea é que a principios de ano podamos contratar entre os tres concellos ese novo produto que vai ser unha marca referencial da unión entre o interior e a costa. Interpreto que, como outras veces, me dirás traballando, pero eu pregunto, como se afrontan estes meses últimos de legislatura? Bueno, eu como os outros, falamos que desde que estamos sempre traballando, sempre estamos innovando, sempre buscando asustarnos os cartos que temos para poder crear novas ideas, desarrollando proxectos, facendo obras na medida do posible, invertindo todo o que se pode. Estamos licitando todas as obras que se podan facer, moitas temos que nos facer aportación municipal, os prezos subiron de unha maneira desorbitada, o prezo da luz subiu de unha forma que, se facemos aquí números, podemos ver que, para que vos falades unha idea, o prezo de luz nos gastábamos 130.000 euros, fixemos un cambio de luminarias en todo o concello para LED, pensando que íbamos baixar a 70.000, e a día 2 se le vamos a gastar máis de 200.000, incluso cas luminarias LED. Iso implica que se non nos hubiéramos anticipado e non hubiéramos feito o cambio de luminarias, estaríamos gastando en torno a $500.000 de alumiado público a día de hoxe. O bombeo de agua pasamos de gastar 4.000, 5.000 euros ao mes a gastar 20.000 ao mes. E aínda así seguimos mantendo a cota de impostos máis baixa da Costa da Morte. Temos bonificados os gandeiros, teñen bonificación para as súas explotacións, temos bonificados os 50% os hosteleiros e os comercios, auga, temos ademais o IBI ao mínimo, e temos o ICIU tamén aos mínimos para as pequenas empresas. Sin embargo, para as grandes empresas, como é o caso dos parques eólicos, que fan grandes proxectos, subimos o ICIU ao dobre, non? O máximo impositivo, o cal tamén repercute. Agora, a diferencia, para que vos fagades unha idea, nun proxecto como pode ser o próximo parque eólico que van a facer aquí, de pagar en 700.000, van a pagar 1.400.000 euros de licencias. Ao mesmo tempo, a xente que fai as súas pequenas construcións, as súas pequenas obras, os novos emprendedores e os gandeiros, pois pagan un 2%. Entón, mantendo ainda no rango de impostos ao mínimo, facendo inversións, creando novos proxectos, seguimos sendo un concello sen débeda e que sigue creando novas cousas. Esta, podes dicir que foi unha legislatura que na que houber investimentos? No caso afirmativo, pode destacaros algún? Sí, pois mira, houve investimentos e vai haber investimentos. Fixemos o cambio de luminarias, que onde tuvemos que nos anticipar 600.000 euros, casi 700.000 euros de fondos propios municipales, o sea, cartos nosos, temos que anticipalo, estamos ainda a espera de que nos paguen o IDAI. Fixemos prácticamente o famoso plan E, que viñera ao noso concello, que se invertira 1 millón de euros. Bueno, pois nós invertimos 1 millón de euros en obras agora fai prácticamente un ano, en reparación de camiños, obras de millores de abastecementos en varios núcleos con fondos propios, o sea, con nosos cartos. E seguimos invertindo con novos proxectos, non? Vamos facer un novo depósito de agua de máis de 500.000 euros, onde vamos aumentar a capacidade ao doble para poder dar abastecemento
a casi o 60% do Concello, vaise facer un novo edificio de protección civil, falamos da Senda dos Sallas, onde nós temos que aportar unha cantidad de cartos, vamos agora a contratar o POS do 2022, o Agader deste ano, seguimos facendo melloras nos núcleos, sobre todo o que se refire a abastecementos de agua, así que foi unha legislatura de moitas inversións, que houve un pouco, así que podemos decir, que houve un pouco de desconexión por parte do cidadán ca administración con este período COVID, donde todo o movimento que se vía anteriormente parece que era todos os días a todas as horas, pero sí que foi, digamos que en números, en cifras, aumentamos a inversión de forma directa, xa vos digo, 1.600.000 euros entre LED e os plan de obras con fondos propios propias do Concello, donde ademais a día 12 somos un Concello con débeda cero, que para o ano que ven, cando nos devolvan os 600.000 euros do IDAI, que aportamos nós e anticipamos, e nos paguen estas licencias de obra que falamos, onde nós ampliamos do 2% ao 4%, imos pechar contas con 2.400.000 nas arcas municipais a maiores que os outros anos. Viñeu pensando para aquí, rumbo a Picota, que a veces apreciamos as cousas cando nos faltan, non? O que non faltou nesta legislatura Mazaricos foi unha certa tranquilidade política. Se miramos para outros concellos non moi lonxe, alcalde, vostede sabe do que falo, non? Sí, bueno, creo que tamén nós somos moi tranquilos, non somos un grupo crispante, buscamos sempre tamén consensuar, sobre todo cos veciños, facemos proxectos e iniciativas cos veciños, bueno, entendo que cada un ten a súa posición, respeto as posicións políticas de todo o mundo, e eu veo que nesse sentido foi unha legislatura tranquila, onde non houve crispación, o noso grupo de traballo en sí é un grupo moi cohesionado, traballamos moi ben, a verdad que sinto moi arroupado polos meus, e nesa línea intentar seguir así, con tranquilidade, xestionando de forma tranquila, sempre intentando consensuar todo cos nosos veciños e sin máis problema, vamos. Chamou a atención nunha entrevista que che fixe nunha emisora de radio, en Radio Sallas era, anunciabas que te ibas a presentar, e a mí chamou a atención que causara, por un lado, a xente que cae simpática, alivio, e por outra, hasta certa sorpresa, unha simple confirmación dun alcalde que hai a repetir, que para min era o máis lógico. Ti notabas que había incertidume ou? Sí, incertidume de aí a 12, que unha persoa sigue dicindo que non, que se vou presentar, non? Si, efectivamente, teño proxectos pendentes, falamos que quero ver esa residencia dos maiores funcionando, quero ver esa Senda dos Sallas funcionando, quero deixar o turismo cunha liña xa encarrilada con ese proxecto de futuro, quero deixar todas as infraestructuras, estes proxectos asentados, o que falamos o Concello quedou a día 2 organizado co persoal, sin débedas, saneado, e teño unha serie de proxectos para a próxima legislatura que quero deixar asentados, e despois saberemos. Eu me recordo, non sei se era a primeira entrevista que fixera contigo, na segunda, que o contrato son sempre a 4 anos, non? Entón, nunca falo a máis prazo, teño a miña vida tamén fora daqui, e o meu compromiso vai asumido para estes próximos 4 anos seguir aquí, defendendo os intereses dos veciños, traballando con eles man a man, comprendendo sempre que eu sou un veciño máis, que o día de mañán, cando me marche aquí, seguirei sendo veciño do Concello, e que todo o que eu faga para ben a día 2 vai afectarme a min directamente, a miña familia, ao meu entorno, porque eu creo que o máis importante desto é que a día de mañán, cando deixe de ser alcalde, podei tomar un café tranquilamente con calquera veciño, sin problema ningún, que todo o mundo mire ben, que diga, oi, mira, este home como traballou cando estuvo aí, e como se preocupou por nós, e como defendeu os nosos intereses, e como foi ele quen asentou as bases do turismo, como o seu grupo traballou asentando as bases para o futuro dos nosos maiores, como defendeu os nosos intereses en contra das grandes empresas que viñen aquí a instalarse sin contar con nós, ni que a nosa opinión, como mellorou o noso abastecemento de agua, como defendeu os intereses dos gandeiros, que xa parece que fai moitísimo tempo, pero ainda me acordo desa primeira manifestación Gandeiras, onde aparecíamos na portada do mundo e do país como un exemplo de Concello unido, onde nos sentimos orgullosos de onde somos, non? Creamos ese sentimento de orgullo e meseta, non?
eu sinto orgulloso de onde son, somos xente do rural e casi sona malo o que vou dicir, pero que moitas veces dá un pouco de rabia cando parece que hai xente que non sinto orgullosa de ser do rural e que parece que nas cidades se pode estar mellor e isto sona mal, pero case que temos que facer unha ONG porque me dan lástima, non? Os que viven na cidade, porque a calidad de vida que temos nos aquí non a ten ninguén. Podo dicir que hoxe temos hai que mellorar moitas cousas, pero a calidade que temos aquí non a cambiaría para nada con a vida na cidade, non? Eu levo vindo de forma definitiva aquí no Concello desde hai 20 anos, penso xubilarme no Concello, ojalá meu fillo tamén sigue aquí por resto da súa vida, e creo que o máis importante é pensar que, bueno, dentro do noso Concello temos xente moi válida, que a día de mañán sean alcaldes, futuros alcaldes, que a nosa xente que vive aquí, que está aquí todos os días, que se beneficia da nosa vida aquí, pero ao mesmo tempo sufre as consecuencias moitas veces, pois ao mellor nunha mala conexión a internet, ao mellor dun problema con acceso ou un problema dun servicio, que hai tamén nas cidades que non é só aquí, pero que, en primeiro lugar, non é unha batalla entre partidos políticos, porque podemos ter unha diferencia ideolóxica, pero creo que no momento que nos sentamos aquí dá igual as cores, que alguén vai sentarse aquí e que ten un problema que temos que resolver, pero non é o mesmo o noso punto de vista que somos os que vivimos aquí, que sabemos que Antonio ten ese problema, que na súa casa pois pasa iso, porque a mí tamén me pasa e outro lle pasa, que é do outro que viña de fora. Entón, eu creo que a clave do éxito ven sendo esa, non? Ser disciplinado, marcarse unha liña de traballo, un proxecto sempre marcado co apoio do teu grupo, por xente das que vivimos aquí e dos nosos veciños. Xa pensou na candidatura para as próximas eleccións ou como está o conto? Bueno, eu creo que o noso grupo traballou moi ben, bueno, dicir que moitas veces falo en primeira persoa, pero quizás non pode ser, porque o meu grupo traballa moito. Eu creo que San Martín é un exemplo do turismo, Sandra na parte social é increíble, Jorge, que está todos os días aquí man a man conmigo traballando, pois son un exemplo de xente que está a pé de cañón cos veciños, e Bea, Esteban e José Miguel non son especiales, son xente que son máis que concelleiros amigos, porque son fieles, son xente que sempre miran por o interés do veciño, cando plantexamos un problema sempre intentamos buscar unha solución, nunca xeramos conflitos entre nós, e creo que somos un grupo moi cohesionado, non podo pedir máis. Entonces, pola miña parte, teño apoio máximo, eles pola deles, e eu vou dar o meu tamén, entendo que o grupo vai seguir aí, que seguiremos unha lista moi similar que da que fomos, se hai xente que se quere incorporar a nosa lista, pois benvidos son, e queremos a todo o mundo con nós, pero non é só a xente das listas, a lista é o menos importante. Nós somos un grupo de traballo, xa éramos na primeira legislatura, fomos na segunda, de xente que está fora das listas e que traballa con nós, que son incluso de outras cores políticas que confían no noso proxecto e que nos siguen apoiando. Non temos, non é o importante vir na lista ou non, o importante é o apoio que temos día a día de todo o mundo. Non sei se para os estudiantes de ciencias políticas, se para os amantes da historia, pero explíqueme unha cousa, alcalde. No ano 2007, o BNG, a lista que vostede lideraba, sacaba 4 concelleiros de 13, cun 30% dos votos. Hoxe ten 7 de 11, cun 57,41% dos votos. Isto, vostede foi improvisando sobre a marcha ou xa sabía daquela que acabaría sendo alcalde? Non o sabía daquela, non vou gañar. Tiña a sensación, non? Non había. Tiña a sensación de que era moi querido por todo o mundo, que é certo que nunca tuve nunca senti un rechazo por ninguén. De feito, o exemplo está que somos un concello onde foi gobernado polo Partido Popular durante moitísimos anos, onde tiño moi boa relación co ex-alcalde, que era do PP. Cando el deixou o posto, eu conectei directamente con toda esta xente do PP e foron os que me votaron, porque non hai que equivocarse, nas eleccións autonómicas o voto sube muitísimo no Partido Popular, nas municipales o BNG sube, pero sube por o noso grupo de goberno, e que vai seguir sendo así. As claves, moi simples, non levarse mal a xente, pois ter unha boa relación con todo o mundo, a miña posición política
implica que eu teño que defender os intereses de todos, absolutamente todos, vivir aquí, ser de aquí, e última, pois, traballar ao máximo e demostrar desde o día 1 que os que nos puseron aquí merecemos estar aquí. Que, bueno, polo menos asumes que a xente non é un día de dereita ou de esquerdas, non? Que a xente vota a quen quere e a quen pensa que pode resolver os problemas. Eu creo que o tema de ser dereitas ou esquerdas podemos ter non podemos ter extremos, non? O de definirnos, encasillarnos nun sitio, eu creo que máis nacionalista que defender os intereses dos teus veciños do teu concello, enfrentarte ás empresas eólicas, ser capaz de sacarlle un rédito para os veciños, querer ser igual ou máis que os concellos da Borta, non existe ninguén. Entón, iso non vai ser de esquerdas ou de dereita. Defender os intereses dos maiores e conseguir un beneficio social para eles, conseguindo que un ben-estar, e ademais, é de esquerdas ou de dereitas? Bueno, pois será máis de esquerdas o que decilo ou será máis de dereitas. Manter un índice de impostos ao nivel mínimo que é de esquerdas ou é de dereitas. Eu creo que, ao final, trátase de xestión. Endebedarse ou non endebedarse, que é boa xestión ou é ser de esquerdas ou ser de dereitas. Eu creo que buscamos sempre encasillar a alguén nun lado, e eu creo que é un auténtico error, pero además é un erro, pero monumental a nivel político municipal, presentarse como as siglas. Eu son quen son do meu partido, teño meus ideales, penso de unha forma, pero miro por todos e fago a xestión do meu concello para todos. Entonces, o que pretende vir aquí encasillándose nunha marca política dun partido estaría equivocado. Entón, se eu viñese aquí pretendendo encasillarme nunha marca política, levar unhas políticas onde non valore todo isto, non chegaría a ter o goberno que temos hoxe, onde miramos para os veciños, baixamos intereses, non nos embedamos, non nos debedamos, facemos unha xestión de promoción turística onde marcamos diferencias, onde defendemos os intereses dos veciños fronte ás eólicas. Eu creo que é unha xestión singular, ao mellor, que ao mellor non se fai en outros sitios, pero que está na liña de defensa dos intereses dos veciños. A vaca segue no mesmo sitio, Sí, a vaca sigue aquí, a Mazarica está ali ao lado. Somos un concello gandeiro, onde demostrouse, recordando aquelas manifestacións de cando entramos na alcaldía, demostrouse que somos pioneiros. Escoitaba unha frase o outro día aquí abaixo, que cando entrabas nun establo de Mazaricos non había diferencia dun establo que pode haber pois, en Israel, non? Da máxima tecnoloxía, onde está diseñado, estás dentro, non sabes onde estás. Co cal fixamos os nosos deberes e seguimos medrando. Pasaron épocas de crisis, seguimos medrando. Pasaron épocas moi complicadas, seguimos medrando. Entonces, somos un concello con futuro, con perspectiva e, sobre todo, o máis importante, que nos sentimos orgullosos de ser quen somos. Alcalde, moitas gracias, un placer. Gracias a vos.